Traslado dos resultados das votacións que vimos de facer. Na votación, a Comisión de Garantías, a candidatura encabezada por Virino Marcos, obtivo un total de 511 votos, 20 votos en branco e 6 nulos, quedando proclamada, polo tanto, a Comisión de Garantías cos seguintes nomes. Virino Marcos Bahamonde, Marta da Costa Alonso, María Mar Peteira Cabana, Nieves Somoza López, Xosé Ramón González Losada e Francisco Villanueva González. Como suplentes, Suso Bermello García, Beatriz Camaño Rascado, Merichel Lema Berart, Carlos Vázquez Castro, Consuelo Martínez García e Héctor Sebio Molguero. Na votación, a Executiva Confederal, a candidatura encabezada por Paulo Carril Vázquez obtivo un total de 521 votos, 17 votos en branco, 4 nulos, quedando proclamada, polo tanto, a Executiva Confederal composta polas seguintes persoas: Paulo Simón Carril Vázquez, Susana Méndez Rodríguez, Lucía Freire Cés, Paulo Rubido Bará, Margarida Corral Sánchez, Francisco González Xío, María Xosé Alonso, Antonio Mera de la Fuente, Francisco Xavier Cartelle Pérez, Anxo Noceda Carballo, Renato Núñez da Silva, Dores Martínez Castelo. Como suplentes, Marta Ferreiro Fernández, Isabel Moares Rey, Xulia González Pascual, Aurora Vázquez Méndez e Bernardina Porral Mosquera. Na votación a Secretaría Xeral, a candidatura de Paulo Carril Vázquez obtivo un total de 508 votos, 30 en blanco e 3 nulos, quedando proclamada, polo tanto, Paulo Carril como secretario xeral da CIGA para este vindeiro mandato. Imos agora a proceder a dar lectura ás resolucións e aprobalas aquí nesta sesión plenaria do 9º Congreso Confederal da CIGA. Comezamos coa lectura das resolucións. A primeira resolución, a CIGA na defensa da universidade pública e contra a privatización do sistema universitario galego. A CIGA amosa o seu rexeitamento ao proceso de privatización do sistema universitario galego posto en marcha polo PP na Xunta. Hai agora 4 anos coa autorización da primeira universidade privada, vinculada aos propietarios da banca, e que agora podería ampliarse a unha segunda entidade privada da man dunha parte destacada do empresariado coruñés coa empresa Cesuga como protagonista. Autorízase que entidades privadas entren a competir directamente coa mesma oferta que a pública, cando a lei galega indica que a oferta non debe ser redundante, senón complementaria. Nestes 4 anos, a oferta da universidade vinculada á banca xa se incrementou con 2 novos graos xa ofertados polas universidades públicas. Realidade que se vai ver agravada coa universidade privada na Coruña, vinculada a Cesuga, cunha oferta académica xa existente na propia Universidade da Coruña. Na liña da defensa dun ensino público universitario, gratuito, de calidade e cunha clara vinculación cultural e lingüística co país, que permita o acceso aos estudos superiores de todo estudantado sin importar os seus recursos económicos, a CIGA rexeita a privatización do sistema universitario galego e exixe dos gobernos galego e español unha clara determinación para impedir a creación de centros universitarios privados innecesarios, segregadores e únicamente movidos polo lucro. Resolución sobre o dereito á vivenda. O 9º Congreso da CIGA demanda medidas para garantir a vivenda como un dereito fundamental.
A actual situación marcada pola especulación inmobiliaria e a falta de vivendas accesibles converte o acceso a vivenda nun privilexio para moitas persoas. A inacción da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado agrava esta crise, facendo necesarias medidas urxentes. É esencial establecer un marco que regule os prezos das vivendas, priorizando a asignación de vivendas públicas e grupos vulnerables. Entre as accións inmediatas destaco o incremento das vivendas de titularidade pública mediante a transferencia de inmóveis da Sareb á Xunta de Galicia e a creación do Banco Galego de Vivenda para mobilizar propiedades desocupadas. A Xunta debe liderar a política de vivenda sin privatizar recursos públicos, prohibindo a compra especulativa por fondos de investimento e fomento cooperativas de vivenda. A regulación dos precios do alugueiro e a creación de hipotecas con tipos de xuro fixos son medidas clave para facilitar o acceso á propiedade. A CIGA reafirma o seu compromiso co dereito á vivenda como esencial para a dignidade humana e o benestar social, exixindo accións efectivas para garantir o acceso á vivenda digna, especialmente para os grupos máis vulnerables. A defensa do dereito á vivenda é unha cuestión de xustiza social e loitaremos contra a exclusión, a desigualdade, priorizando a función social e a accesibilidade. Resolución de apoio a Cuba e contra o bloqueo. O 9º Congreso da CIGA reitera a súa solidaridade co pobo cubano, o seu goberno e o seu proceso revolucionario e exixe o cesamento inmediato do inxusto e ilegal bloqueo ao que o veñen sometendo os Estados Unidos e os seus aliados, así como a supresión de Cuba da lista de países colaboradores co terrorismo. Cuba é un exemplo de aposta pola paz, de solidaridade e de cooperación a nivel internacional. Resulta paradóxico que sexa incluído nesa lista xustamente polo país máis terrorista que máis guerras e mortes leva provocado no mundo con constantes inxerencias e promoción de golpes de Estado. Os bloqueos e sancións estánse a converter nun recurso do imperialismo neoliberal non só para castigar e impedir o progreso dos povos que defenden a súa soberanía e se negan a estar sometidos ás súas teses, senón como unha mensaxe clara contra os países que, exercendo o seu lexítimo dereito, puidesen optar por rexímenes anticapitalistas ou socialistas, como tamén se está a facer contra Venezuela ou Nicaragua. Polo fin do bloqueo, fora as mans de Cuba, Cuba sí, yanquis non. Resolución por unha sanidade pública galega de calidade. O 9º Congreso da CIGA reitera o seu compromiso na defensa da sanidade pública e os dereitos das persoas traballadoras. Aposta pola defensa dunha sanidade pública de calidade que garanta a prestación de servizos en condicións de equidade en todo o territorio. A escaseza de profesionais, resultado da deliberada falta de planificación e a precarización das condicións laborais, pon en grave risco o modelo de sanidade pública que defendemos, cunha atención primaria ao límite, sen recursos nin profesionais, unha atención hospitalaria centrada nos grandes complexos e o abandono dos hospitais comarcais, e a saúde mental sen recursos para atender as necesidades crecentes da poboación. A CIGA reclama os recursos necesarios para o normal funcionamento da atención hospitalaria, a atención primaria e a saúde mental. Tamén defende a recuperación das áreas sanitarias, a dotación necesaria para o funcionamento dos hospitais comarcais e o modelo de atención primaria que contribúe a vertebrar o territorio. Proposta de resolución da Federación de Construción e Madeira da CIGA. O 9º Congreso Confederal da CIGA condea o despedimento represivo do presidente do Comité de Empresa de Carpintería, Ramón García, Sociedade Anónima, para cercenar o seu traballo para pôr en marcha un comité funcional e exclusivamente ao servicio dos compañeiros e as compañeiras de traballo. Exiximos a súa inmediata readmisión ao seu posto de traballo e pedimos a adhesión solidaria coas medidas de presión desenvoltas pola Federación de Construción e Madeira. Resolución en defensa da Compañía Radio Televisión Galega, en apoio aos traballadores e traballadoras.
O 9º Congreso da CIGA amosa o seu apoio á loita das traballadoras e traballadores dos medios audiovisuais públicos da Galiza en defensa dunha compañía de radiotelevisión galega ao servizo das necesidades democráticas, sociais e culturais do pobo galego. Neste sentido, expresa a súa solidaridade coas persoas traballadoras que están a ser marxinadas laboralmente e represaliadas pola súa participación nas movilizacións de protesta en contra da manipulación informativa, a privatización e o abandono da programación de servizo público, así como o desmantelamento duns medios audiovisuais que son básicos para a defensa da participación democrática do tecido organizativo da sociedade galega e para a defensa da súa lingua e a súa cultura. Resolución Revivir a Castelao. É unha certeza que a Xunta de Galiza persegue e se despreocupa de todo o que nos identifica como pobo e nos fai nación. Este empeño por negar a nosa identidade nacional e cultural explica a súa disposición a ocultar e desprezar os nosos símbolos e referentes nacionais, tal como sucede coa obra e pensamento de Castelao. Este ano comemórase o 75 aniversario da súa morte no exilio. Estamos ante a personalidade galega máis significativa do século XX, creador dunha fundamental e irrepetível obra política, literaria e artística. O compromiso de Castelao con Galiza e as súas clases populares está presente en toda a súa obra. A súa vida dedicouna permanentemente á loita pola liberdade do seu povo. O seu pensamento político fundamentase na teoría e práctica nacionalista, soberanista e antiimperialista, sempre ao servicio dos intereses da nación galega. Precisamos revivir a Castelao, liberando do ostracismo e manipulación aos que teñen sometido. Por iso que o 9º Congreso da CIGA resolve apoiar a proposición de lei de iniciativa legislativa popular sobre o dereito ao recoñecemento e á contemplación permanente da multifacética obra de Castelao polo pobo galego, para exixir á Xunta de Galiza a divulgación e a posta en valor da inmensa obra de Castelao e para reclamar a definición dun espacio museístico no que se poda contemplar toda a súa obra artística e coñecer todo o seu pensamento político. Proposta de resolución para o 9º Congreso da Confederación Intersindical Galega, Ourense esmorece. O declive económico e social do interior de Galiza fai que se avance cara a unha Galiza de dúas velocidades, a da costa e a do interior, polo que consideramos fundamental un cambio de rumbo para garantir a cohesión territorial. Neste senso, o 9º Congreso da CIGA apoia a campaña posta en marcha pola Confederación na comarca de Ourense, Ourense esmorece e reclama unha mudanza nas políticas da Xunta de Galiza e da Deputación de Ourense, así como do Goberno Central, para garantir a cohesión territorial e social a nivel galego. Resolución Indultos. O 9º Congreso da CIGA expresa a súa condena ás políticas de represión, recortes de liberdades e de criminalización da loita sindical e da loita popular. É por iso que este Congreso manifesta a súa solidariedade e apoio ao indulto para Xesús Sanxo López Pintos, quen foi secretario comarcal da CIGA en Ferrol, e para os presos independentistas Asunción Losada Camba e Antón García Matos, presos na cadea do Pereiro de Aguiar. Proposta de resolución contra a OPA do BBVA sobre Banco Sabadell, presentada pola Executiva Nacional de Federación da Banca. O 9º Congreso da CIGA mostra a súa firme posición contraria á operación especulativa da OPA hostil do BBVA sobre o Banco Sabadell, que só beneficiará os seus accionistas maioritarios, nomeadamente fondos de investimento de Estados Unidos, e virá consolidar o alto grau de concentración bancaria que xa sufrimos en Galiza, onde o 90% do sector está hoxe en mans de 5 entidades. A OPA suporá unha nova destrución do emprego no sector financeiro, que se centrará en despedimentos de persoas de 40 a 50 anos, que, con carácter xeral, teñen cargas familiares e difícil recolocación no mercado laboral. Un sector que xa sufriu unha dura reconversión nestes últimos anos, sabendo que as fusións rematan sendo unha demolición das entidades absorbidas, destruíndose a curto prazo emprego equivalente ao persoal destas e con duras consecuencias para o persoal que queda.
Tamén terá consecuencias sociais. As grandes entidades son máis proclives a financiar as grandes empresas, en detrimento das PEMEs, que son fundamentais no tecido produtivo galego. Suporá o encarecemento dos servizos financeiros para a clientela co risco de provocar exclusión financeira en función da renda. E, por último, a previsible redución da rede de oficinas no rural e barrios das grandes cidades, onde reside unha poboación envellecida que demanda atención presencial. Resolución de solidaridade co Sáhara Occidental. O 9º Congreso da CIGA reitera a súa solidaridade co pobo do Sáhara Occidental, a República Árabe Saharaui, o Frente Polisario e o Guetesario. En 1975, e logo dun longo período de colonización, o pobo saharaui foi abandonado á súa sorte, froito dos acordos da coroa española cos Estados Unidos de América e os intereses estratégicos na rexión, xunto coa OTAN e outros países europeos, iniciándose coa Marcha Verde un proceso de ocupación ilegal por parte de Marrocos. Dende a CIGA exiximos o cesamento inmediato da represión e as constantes violacións dos dereitos humanos e cívicos das que están sendo vítimas as cidadás saharauís que habiten nos territorios ocupados. A posta en liberdade de todos os presos políticos saharauís nos cárceres de Marrocos. A demolición do muro da vergoña que Marrocos construíu ao longo do territorio do Sáhara Occidental. O cesamento da ilegal explotación dos recursos naturais do Sáhara Occidental en cumprimento das sentencias do Tribunal Europeo de Xustiza. O cumprimento, sin máis dilación, das resolucións tomadas pola ONU e a inmediata habilitación da entidade creada para tal fin, a Minuso, coa celebración do referendo de autodeterminación que culmine a súa independencia, por un Sáhara libre. Resolución da automoción. O 9º Congreso da CIGA exixe das administracións públicas, especialmente da Xunta de Galiza, un plan de desenvolvemento para o sector da automoción galego que garanta un futuro ante os novos retos e amenazas desta cuarta revolución tecnolóxica e industrial. O sector está sufrindo unha etapa de cambios que se deben atender con medidas que defendan uns intereses de país e da clase traballadora. O Estado español, mediante os fondos Next Generation, está a destinar as axudas en función dos intereses dos consellos de administración dos fabricantes, especialmente Stellantis, convertendo a Galiza en terra de sacrificio, mentras outros territorios do Estado levan axudas millonarias e establecese novas plantas de fabricación de automóviles, de baterías ou de novos componentes. Resolución do naval. O 9º Congreso da CIGA denuncia que o sector naval, especialmente na comarca de Vigo, leva anos esmorecendo e camiñando cara a irrelevancia industrial, cunhas condicións laborais cada vez de maior precariedade, sin que as administracións públicas acometan ningún plan de viabilidade para a súa modernización ou tan siquera para garantir a súa supervivencia. Dende o ano 2009, o sector perdeu preto de 6.000 postos de traballo e o 60% da fabricación brutal total. Advertimos que a transición verde e digital está a agravar esta crise industrial en Galicia, xa que os fondos europeos PERTE non benefician o sector naval galego, como deberían. Outra rexión do Estado recibe máis investimentos debido a unha patronal incapaz e o desleixo da Xunta de Galiza. A industria naval galega precisa medidas urxentes para recuperar o seu peso económico e garantir emprego estable e de calidade. Unha clase traballadora galega unida na defensa e uso do noso idioma. Vivimos un momento no que a perda de galegofalantes, froito dun xeito destacado do abandono das diferentes administracións e especialmente da Xunta, levounos a declarar a situación de emerxencia lingüística. Hoxe, por vez primeira na historia, o galego perdeu a súa posición de lingua máis falada no país e a perda dase principalmente na mocidade. No traballo incesante que precisamos para reverter esa situación, todos e todas somos fundamentais. Somos un sindicato reivindicativo no social, no nacional e no lingüístico, no uso do noso idioma, a regresión tan real como preocupante do galego no conxunto da sociedade tamén se dá nos centros de traballo e nas nosas relacións como representantes sindicais.
É fundamental para o futuro da nosa lingua que asumamos o papel que podemos xogar na defensa do galego dun xeito global e a tempo completo, como sindicalistas, como traballadoras e traballadores, como nais e pais, entre as nosas amizades e familia. Teñamos sempre presente o legado de Castelao, se aínda somos galegas e galegos, é por obra e gracia do idioma. No 50 aniversario do asasinato de Moncho Reboiras, o 9º Congreso da CIGA, cando se cumplen 50 anos do asasinato pola policía franquista no ano 1975 na cidade de Ferrol do traballador e activista sindical e político nacionalista Xosé Ramón Reboiras Noia, manifesta o seu recoñecemento e gratitude a Moncho Reboiras e réndelle homenaxe pola súa valentía e o seu compromiso militante na loita contra a ditadura franquista, na defensa dos dereitos nacionais de Galicia e a favor da autoorganización do pobo galego a todos os níveis, especialmente no campo sindical. O 9º Congreso da CIGA chama a toda a súa afiliación a participar nos actos que ao longo deste ano 2025 se van a realizar para lembrar e homenaxear a Moncho Reboiras coincidindo co 50 aniversario do seu asasinato. Moncho Reboiras, nós non esquecemos, a loita continúa. A CIGA na defensa das relacións e dos dereitos laborais ante a formación profesional dual. A Confederación Intersindical Galega defende a laboralidade coa única relación que debe existir entre as persoas traballadoras e as empresas, administracións e entidades asimiladas. Porén, ao longo da historia recente e máis nomeadamente coa aparición da formación profesional dual, cobrou forza a fórmula do alumnado de ensinas posobrigatorias que cursa unha parte da súa formación na empresa. A entrada en vigor o vindeiro curso da nova normativa da FP suporá que o alumnado destas ensinanzas, en total 68.823 este curso, realizará unha formación na empresa que cando menos abrangará 400 horas. En algúns casos, como nos ciclos da FP dual intensiva, a súa estadía pode chegar a prolongarse 14 meses en 2 anos. Como sindicato de clase non podemos desatender esta realidade e debemos actuar con proactividade para converternos en referentes para estes colectivos, dando resposta á implantación desta modalidade de abuso e explotación laboral. Proposta de resolución en apoio ás persoas que sofren estafas bancarias, avalada pola Executiva Comarcal de Compostela. O 9º Congreso da CIGA amosa a súa solidariedade coas persoas que sofren estafas bancarias e exixe ás entidades que se fagan cargo de devolverlles cartos roubados e ás administracións públicas que lexislen para protexer as persoas usuarias da banca destes abusos. Así mesmo, a CIGA defende unha banca pública galega ao servicio do país e da súa xente, e non dos grandes poderes económicos e especulativos. Resolución contra a LGTBI-fobia. A CIGA posiciónase contra os discursos de odio e contra a transfobia, exixindo o recoñecemento pleno e sin fisuras dos dereitos sociais e laborais das persoas trans e non binarias e a favor da escolla libre da identidade e expresión do xénero, no convencemento de que como organización feminista non podemos permitir a máis mínima mostra de odio ou discriminación cara a outras persoas, porque non defender o dereito de autodeterminación é unha violación de dereitos humanos e porque é preciso sumar na loita contra os modelos e as normas que nos impón o patriarcado, apostando pola diversidade, a inclusividade e a interseccionalidade das loitas. Resolución por un feminismo de clase e antimilitarista. O 9º Congreso da CIGA reafirma o compromiso da Central Sindical coa igualdade e a loita contra as discriminacións que sofren as mulleres secularmente. En este 24 de maio, Día Internacional das Mulleres Antimilitaristas e pola paz, denuncia que as guerras son parte do funcionamento cotiá do sistema patriarcal.
capitalista e colonial, que impón a morte, o desprazamento e a pobreza ás maiorías, mentres garante os privilexios duns poucos. E da mesma maneira que reivindicamos un feminismo galego e de clase que persegue a fin do patriarcado que nos oprime como mulleres galegas, reivindicamos un feminismo antimilitarista que non acepta nin a guerra nin a falsa paz imposta pola forza e o medo. O 9º Congreso da CIGA reafirma o seu apoio ás loitas contra o espolio e a colonización, así como as mobilizacións na defensa da nosa terra. A ofensiva eólica en terra e a proxectada no mar, a eucaliptización dos nosos montes que contén o Plan Forestal da Xunta, o intento de reapertura da mina de Touro o Pino, así como doutros proxectos mineros que a Xunta do PP está a sacar da gaveta, e tamén a macrocelulosa de Altri na Ulloa, son exemplos de como capital, co apoio entusiasta dos gobernos nomeadamente o de Alfonso Rueda da Xunta, continúa a considerar Galiza como unha fonte de recursos para explotar por grandes empresas foráneas que levan a ganancia lonxe do noso país e deixan aquí só expoliación e miseria. Galicia é unha nación con enormes potencialidades e riqueza. Abonda xa de que nos rouben os nosos recursos naturales, a nosa auga, as nosas terras, o noso vento, atentando de xeito irreversible contra o medio ambiente, contra o noso patrimonio cultural, material e inmaterial, contra os nosos sectores productivos e, en fin, contra a nosa forma de vida como galegas e galegos. Resolución pola revalorización dos traballos de cuidados. As traballadoras do SAF e as residencias privadas están en loita por uns convenios colectivos que dignifiquen e recoñezan un traballo que é esencial e fundamental para a nosa sociedade. Exiximos que a Xunta de Galiza asuma a responsabilidade na xestión dos recursos públicos para que o servizo de axuda no fogar, as residencias e os centros de día garantan uns salarios dignos e unhas condicións laborais xustas ao mesmo tempo que se presta unha atención digna á dependencia. Por todo isto, o 9º Congreso acorda levar adiante as accións necesarias de apoio á loita das traballadoras de residencias privadas da terceira idade e das traballadoras do SAF polos seus convenios colectivos e reivindicar un sistema público galego de servizos de atención ás persoas que xestione todos os recursos públicos. Resolución por Palestina. O 9º Congreso da CIGA manifesta unha vez máis a súa solidariedade co pobo palestino e exixe o inmediato cesamento deste xenocidio ao que está sendo sometido por Israel coa colaboración dos Estados Unidos e a complicidade das potencias occidentais, nomeadamente da Unión Europea. Por todo isto, desde a CIGA, exiximos o levantamento inmediato do bloqueo e das restriccións á axuda humanitaria á Franxa de Gaza, o cesamento do fogo e retirada total do exército de Israel dos territorios da Palestina e a paralización desta operación de exterminio, o cesamento das torturas á cidadanía palestina, a cidadáns e cidadás nas prisións de Israel e a súa liberación, o cumprimento das resolucións das institucións e tribunais internacionais no que atinxe a tomar medidas para parar o xenocidio. Tanto a Unión Europea como o Estado español deben suspender os seus acordos comerciales con Israel e as relacións diplomáticas e o goberno galego deixar de promocionalo no noso país. O enxuizamento das persoas responsables deste xenocidio, o respecto ao dereito de autodeterminación do pobo palestino co recoñecemento dun Estado independente dende o río até o mar. Nesta conxuntura xeopolítica, a defensa de Palestina e a defensa polos dereitos dos povos e a supervivencia da humanidade. Vencerá Palestina! Palestina! Vencerá Palestina! Vencerá Palestina! Vencerá! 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 Resolución contra as guerras e pola paz.
O 9º Congreso da CIGA reitera o seu apoio á plataforma Galiza pola Paz, contra o militarismo, a OTAN, as bases americanas e a guerra, como resposta popular organizada diante da deriva belicista dos gobernos e o aumento dos conflitos de guerra, das intervencións militares e da violencia en múltiples coordenadas do planeta. Compre condenar o discurso do rearmamento e o incremento do investimento militar, xustificados baixo a mentira da autodefensa e instigados polos gobernos galego, español e a Unión Europea, cómplices do imperialismo, que teñen un único horizonte, a guerra. O pobo galego manifestou históricamente o seu rexeitamento á OTAN como instrumento bélico e agresor que actúa en nome da democracia e é preciso continuarmos cunha axenda mobilizadora que exixa a paz como único futuro posíbel para a humanidade. Resolución contra o imperialismo. O 9º Congreso da CIGA condena unha vez máis a ofensiva imperialista dos Estados Unidos de América, que xunto co Estado sionista e coa complicidade da Unión Europea como principal aliada fai uso da guerra e a violencia como principais ferramentas para perpetuar a súa hexemonía económica e política. Nun contexto de reaxuste da orde mundial marcado pola emerxencia dos BRICS e a China como potencia económica e tecnolóxica que provoca un resultado heteroxéneo do cuestionamento da centralidade yanqui. Os conflitos bélicos non son máis que un intento de garantir por todos os medios os intereses xeoestratégicos dos Estados Unidos de América. É máis preciso que nunca condenar as múltiples inserencias contra outros gobernos que non se someten aos seus intereses e os ataques persistentes á soberanía dos povos, combater o discurso do rearmamento que se ven instigando e xustificando por parte dos gobernos galego, español e da Unión Europea e manter unha resposta organizada diante das intervencións militares e das guerras para demandar un marco de relacións entre os povos con base no entendemento, na solidariedade e na horizontalidade. Resolución de apoio á folga convocada no País Valencià. O 9º Congreso da CIGA expresa o seu firme apoio á convocatoria de folga feita pola Intersindical Valenciana, CGT, CNT e COS no País Valencià para o vindeiro día 29 de maio co respaldo de colectivos sociais, asociacións e persoas afectadas para exixir responsabilidades diante da traxedia provocada pola dana do 29 de outubro de 2024, agravada pola neglixencia do Consello da Generalitat Valenciana, presidido por Carlos Mazón, e pola actuación irresponsável de parte do empresariado que puxo en risco a vida de traballadoras e traballadores. Sumámonos á reclamación de xustiza para as vítimas da dana, reparación para as familias afectadas e o afortalamento dos servicios públicos. Resolución sobre os procesos anticoloniais no Sahel. O 9º Congreso da CIGA manifesta a súa solidariedade cos povos de África e o seu respeto polos procesos de descolonización que se están a levar a cabo nalgúns países do Sahel. O continente africano ven sendo históricamente o paradigma da explotación colonial polas potencias occidentais. Cando aínda non se ten producido o que sería xusto proceso de reparación co pobo africano, estamos diante dunha nova ofensiva neocolonial, depredadora de antigos e novos recursos. Ouro, uranio, gas, litio ou coltán, moitos deles necesarios para as novas tecnoloxías e a escalada armamentista posta en marcha polo imperialismo. Por iso, desde a CIGA, igual que noutros tempos fixeron líderes como a
Amilcar Cabral ou Patrice Lumumba, valoramos positivamente as decisións tomadas polos povos do Sahel, que de defenderen a súa soberanía e desprendérense da soga colonial a que outros países os viñan sometendo. E condenamos as inxerencias e intentos de asasinato dos seus líderes por parte das potencias que ven ameazados os seus intereses. Resolución de apoio a Siria antiimperialista, avalada pola Executiva Comarcal de Compostela As Rías. O 9º Congreso Confederal da CIGA manifesta a súa solidariedade co pobo da Siria e condena a permanente violación dos dereitos humanos e a persecución de minorías políticas e religiosas polo goberno dos terroristas de HTS, antes Al-Qaeda, co asasino Al-Julani á cabeza, e que conta co apoio incondicional do ente sionista israelí, así como dos Estados Unidos e da Unión Europea. A CIGA apoia a resistencia para unha Siria independente, antiimperialista, con xustiza social e firme aliada da causa palestina.